Bueno, rapaces, esta foi unha temporada difícil, pero isto conseguístelo todos e cada un de vos. Ora só vos queda a reta final. Tedes que ir con todo. Vamos, Oza! Esta foi unha temporada difícil, non foi perfecta a temporada, pero bueno, ahora conseguiste chegar á fase de ascenso e agora a pelear para ascender e manterse a temporada que dan. Vamos, Oza! Bueno chicos, ha llegado hasta aquí, así que nada, solamente tenéis que ir a dejarlo todo en el campo. Se habéis llegado hasta aquí por algo, así que nada. Vamos chicos, vamos Oza. Ola rapaces, espero que teñades moita sorte na fase de ascenso. E, se nós lle podemos ganar a Cerqueda, vos tamén podedes. Vamos, Oza! Ola equipo, son Adrián e xa sei que esta temporada foi moi dura, pero chegastes a donde estades e encantaríame que ganarades, a verdad. E moito ánimo e... Vamos, Oza! Boas rapaces, foi un comezo de temporada algo difícil e agora quedou o gran reto final. Damos con todo, vamos a apoyaros hasta o final e vamos Oza. Animo rapaces, esta temporada foi moi difícil, pero ahora hai que ganar. Vamos, Oza! Chicos, esta foi unha temporada difícil, pero ahora, chegados xa hasta aquí, hai que ir con todo e ganar. Vamos, Oza! Bos días, chavales. Ainda que este ano non estivo convosco no día a día, pois ainda sigo levando no meu corazón os recortes da tempada pasada, vale? Os entrenamentos, os días de chuvia, os días que as cousas non iban tan ben, e os momentos de alegría, de compartir con todos vos, tamén os de principio desta. Vos non sodes un grupo de xogadores, sodes un señor equipo, e ora tedes a recompensa que merecedes, vale? Que foi chegar outra vez á fase de ascenso. Solo podo dicirvos que seades fieis ao vosso estilo, que loitedes, que saquedes a garra, o carácter, a calidade e que ascendades, que seguramente o ides conseguir. Seguramente non, indudablemente o ides conseguir, vale? É o vosso momento, así que, como diría Johan Cruyff, salid e disfrutar, que ides a ganar, vale? Unha aperta a todos e... Vamos, Oza! Moita sorte, papá. A gañar mañán, que ben o mereces. Eu estarei no banquillo para apoiarte como sempre. E vamos, rapaces, a darlo todo. Forza, Oza!